Express. La información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Aquí estamos una semana más en 10 Express. Somos Diego e Andrea. No control, Eduardo, David e Carlos. Hoxe contamos con alumnos da clase de primeiro ESO B. Estamos con Emilio e Borja, que van a entrevistar a Hugo e Adrián. Son dous apaixonados polo beatbox. A continuación, van nos interpretar un tema da súa colleita. Hola, bos días. Estamos aquí con Hugo e Seixas de primeiro B. Vamos lle facer unhas preguntas. Canto tempo levades facendo beatbox? Eu levo 3 meses. Ou 2 anos. A que anos empezaches a facer beatbox? Eu empecé aos 12 anos. E aos 10. Gustaos facer beatbox? Bueno, antes que perder o tempo estudando. Sí. Canto tempo practicas? Practico no instituto, non recreo. No mesmo sitio. Con quen? Practico con Hugo. Eu con Seixas. Cando descubrichedes que os gusta o beatbox? O vin que o facía el, entón, pois, unime. Que intérpretes os gustan máis? Pulpo. O mesmo. Vale, moitas gracias. Agora podeis interpretar unha peza. Antes de que empecedes a cantar, a min gustaríame preguntarvos un pouco en que consiste isto do beatbox, porque estou seguro de que hai xente en Arteixo que aínda non coñece moi ben de que se trata. Trátase de facer diferentes sons á vez coa boca. E como conseguides eso? Como podedes facelo? Vas practicando así cos movimentos da boca. Bueno, a min pareceme moi difícil, pero bueno, a ver que nos demostrades. Moitas grazas e agora presentamos a Emilio e Miriam con un chiste. Bos días. Os vou presentar o chiste da na selva. En África chega un rapaz correndo á súa choza. Mamá, mamá, o coco levou a papá. Que coco? O crocodilo. Seguimos coa música. Nesta ocasión temos a Pablo de la Fuente que nos vai a presentar aos seus compañeros. Hola, son Pablo, de primeiro de vos a presentar 3 rapaces da miña clase. Chámanse Borja, Tomás e Pedro, forman o grupo Música de Barrañán. Había un cura mexando na porta dun convento. E unha rata peluda tirolle do instrumento. A rata tira que tira, o cura chora que chora. Ai, miña naiciña, que me quedo sin pirola. Pois do canto pasamos a outra actividade totalmente diferente. Continuamos con Pedro, que aparte de cantar, tamén é un magnífico e moi novo xogador do Deportivo da Coruña. Vai estar entrevistado a continuación por Tomás. Bos días, chamome Tomás e vou entrevistar a Pedro. Bos días, Pedro. Hola. Cando comezaches a xogar a fútbol? Creo que no ano 2004, no Racing de Ferrol. Cantos días entrenas? 3 días a semana, lunes, mércores e venres. E canto tempo? 2 horas ao día. Como compaxinas cos estudos? Pois antes de ir a entrenar, estudo ao máximo e así aprobo. Cando xeses maior, queres ser futbolista? Sí. En que equipo queres xogar? No Real Madrid. Que outros deportes practicas aparte do fútbol? Todos os fins de semana o ciclismo, e aquí no colexio todos os recreos, tenis de mesa. Moitas grazas, Pedro. A ti. Agora imos con Jenny, quen vai entrevistar a Adrián Bermúdez, un rapaz que participou na rodaxe de O Dictado, a nova película do director catalán Antonio Echevarría. Interpreta o papel infantil do actor Juan Diego Boto.
Hola, bons días. Son Jennifer Chico, de primeiro D, e voulle facer unhas preguntas ao meu compañeiro chamado Adrián Bermúdez, tamén de primeiro D. Hola, Adri. Bons días, Jenny. Como te escolleron para facer a película? Bueno, foi sexto, nun casting que fixeron en sexto, de... Bueno, de aí foi facendo máis probas, e ao final nun hotel de Coruña dixeronme que sí, que se quería facer unha película con eles. Canto tempo tardaches en rodar a película? Dúas ou tres semanas. Iso supuso algo negativo nos teus estudos? Sí, porque cando marchei deron todo importante, como eu non estaba, suspendí en dúas. Gustouche pasar o tempo cos teus compañeiros do rodaxe? Sí, eran super, super agradables e super bons compañeiros. Como se chaman algúns dos teus compañeiros? A ver, famosos está Monti Castiñeiras, Agata Roca, Bárbara Lein e Xoán Diego Boto. Como foi a túa experiencia? Foi moi, moi bonita, que non é unha experiencia que pouca xente pode ter, pero aun así era moi cansado, porque era levantarte a 7 da mañan e volver a cama ás 9. Aquí remata a miña entrevista. Moitas grazas por contestarnos estas preguntas. É un bico para nosas avogas. Por último, imos con Meriama, que vai nos entrevistar a Antía, unha rapaza que entrou desde os 3 anos a formar parte da Asociación Juvenil de Ciudadela, unha experiencia que recorda con moito cariño. Son Meriama e aquí temos conosco unha alumna de primeiro D, Antía Cedeira García, que practicaba o baile tradicional galego. Hola, Antía. Hola, Meriama. Eu vou facerche poucas preguntas. Quen te animou a practicar esta actividade? Foi miña nai. Con cantos anos empezaches a practicalo? Empecei os 3. Que te pareceu esta actividade? Pois é moi divertido, divertes-te mentre faz exercicio, é espectacular. En que grupo bailabas? Eu bailaba no grupo de Abelaíñas. Por que deixaches esta actividade? Pois porque tiña outras cosas que facer e había que renunciar a algo. Moitas gracias, Antía. Pois rematamos xa. Unha cosa está clara. No noso instituto hai artistas para todos os gustos. Esperamos vos a próxima semana aquí, en Dez Express. Vémonos. Dez Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos.